Premios tan destacados como Suso Bamonde, como o Certame de Poesía Ardeiro, o Eduardo Pondal, o concurso poético organizado polo Concello de Carral. Unha xira de éxitos que estaba condenada a ter o broche de ouro da concesión do Avelina Valladares. A obra titúlase Para que non se me esqueza e é un poemario onde as imaxes, o formalismo, tecen un mosaico enérxico, belo e inusitado latexo feminino. Reclamo a presencia neste estrado da secretaria do Premio Avelina Valladares, doña Noni Araujo, para que proceda a lectura da ata. Noni, se és tan amable. Mentras Noni se achega a este estrado, recordar o difícil papel, o difícil labor dos membros do xurado, que este ano tivemos a sorte de contar con Esteban Folgar, con Neves Soutelo, Sindo Villamayor e Rosalía Morlán, que recén se acaba de excusar, non puido vir hoxe, e a verdade é que o sente moito. Moi ben, pois Noni, se és tan amable. Moitas grazas. Vou ler a ata do xurado designado para a 25ª edición do Premio de Poesía Avelina Valladares. Lugar, Sala de Xuntas da Casa do Concello. Data, 14 de setembro de 2021. Hora de comezo, 10 horas. Hora de fin, 11:45 horas. Asistentes: don Gumersindo Villamayor Martínez, dona Rosalía Morlán Vieites, dona María Nieves Soutelo Vázquez, don Esteban Folgar Brea, Dolores Araújo Arias actuando como secretaria. Orde do día. Escolla do poemario gañador da 25ª edición do Premio de Poesía Avelina Valladares. Acordos. Unha vez lidos os orixinais presentados, selecciona por unanimidade como gañador do 25º Premio de Poesía Avelina Valladares o presentado baixo o lema A que escribe no mantel, que unha vez aberta a plica resultou ser a obra Para que non se me esqueza, da autoría de don Manuel López Rodríguez. O xurado destacou que se trata dun poemario que foi premiado pola súa solidez, complexidade e interesante perspectiva na construción do texto, a riqueza das súas imaxes e o sutil emprego de recursos poéticos e de estilo presentes na combinación da diálogo-poema, na fluidez do rimo e na presenza dun alento poético propio. Sen máis asuntos que tratar, remata a sesión e eu redato esta acta como secretaria. Moitísimas gracias.